As casas pasivas son aquelas nas que o consumo enerxético redúcese ao mínimo. Fálase dun aforro na factura de calefacción de case un 90%. Habituais no norte de Europa, en Galicia hai poucas, pero moitos din que as casas pasivas son as casas do futuro. La casa pasiva es una casa que casi no consume energía, muy poca cantidad, pero manteniendo el confort a nivel alto. Tener la casa todo el rato caliente, tanto en invierno y en verano no demasiado calor. En Galicia ya tenemos casas de poco consumo, no sé, 1 o 2 docenas de casas. Entonces, poco a poco, muy lentamente, bueno, debido a la crisis, cuesta, pero bueno, se está moviendo algo. Pero bueno, tampoco tenemos mucho más tiempo. En el 2018 las casas tienen que ser consumo casi cero, pasivados. Si o mellor xeito de entender que é unha casa pasiva ver unha, estamos diante dunha delas porque non se distinguen a simple vista das construccións habituais. La casa puede ser construida de ladrillo, de madera, aquí tenemos de ladrillo, o de hormigón. Hormigón cuesta construirlo porque hay muchos problemas técnicos, pero teóricamente se puede. Igual se puede hacer con palas de paja, por ejemplo, también. Ya la propia pala constituye el aislamiento. Hay infinidad de formas y el gusto, pues te puede gustar esta casa como no. Se puede hacer un tramo, la estética no influye, el diseño no influye. Ayuda por hacer una casa con muchos salientes, entonces la casa se enfría más. Me cuesta más justificar llegar al estándar, pero no es un impedimento. Si te fijas, no hay radiadores. Eso é algo que sí que me chama moita atención, Moisés, que tes o propietario desta casa. Non tedes ningún solo radiador nesta casa? Non hai nin radiadores nin ningún outro tipo de calefacción, aparte da estufa, que moitas veces é máis ornamental que outra cousa. É dicir, esta estufa de leña é o único sistema que tes para quentarvos? Sí. E non a utilizades sempre? Non, realmente ten que ir moito frío para que utilicemos, porque senón, como a casa está tan illada, é moita calor que se alcanza aquí e non resulta agradable. Creo que tamén é fundamental nas casas pasivas a ventilación. Sí, a través de la ventilación perdemos más o menos un 40% si no lo recuperamos. Y este 40% lo queremos mantener dentro de la casa. En este caso tenemos una casa un pelín especial, tenemos un pozo canadiense o intercambiador de tierra-aire, que por fuera hay una apertura, una torre de respiración que aspira el aire exterior. A través del paso por la tierra tenemos una temperatura constante de unos 15-16 grados, se eleva la temperatura, o sea, en verano se refresca, llega al dentro, llega al pulmón de la casa, al ventilador de recuperación, el flujo entrante, frío, pasa por el flujo saliente, caliente, y traspasa el calor al aire que entra. Entonces recuperamos, en este caso, sobre un 90% del calor. Y después este aire fresco, limpio de fuera, pero caliente, llega a las distintas habitaciones de la casa. Y en la cocina y en los baños se extrae y se lo lleva otra vez por fuera. Moisés, como decides facer unha casa pasiva? Porque en Galicia hai moi poucas, debe ser das pouquísimas. Creo que esta era a primeira, se non me equivoco. Creo que sí. Bueno, son as consecuencias de ter un arquitecto na familia e un arquitecto alemán, aí por riba. O certo é que cando Mike nos propuxo que a casa que estábamos proxectando facer fose pasiva, mostrámonos un pouco desconcertados ao principio ante a idea de non ter calefacción en Galicia, pero ao final o certo é que a xustificación que nos fixo era creíble, razoable, e non era ademais un invento completamente descoñecido, porque hai moitos países onde existían xa casas pasivas, países máis fríos que aquí. Ante a perspectiva de vivir para aquí, puxeme a facer unha táboa de Excel co consumo eléctrico no piso no que vivía antes, e comparando co da casa, pois doume conta de que o consumo eléctrico por metro cadrado é máis ou menos a cuarta parte na casa do que era no piso. É dicir, un aforro bastante considerable. De 3/4 partes. Non é só a calefacción, hai que ter en conta tamén que a casa ten auga quente solar,
hai unha especie de quentador de apoio para cando hai días de inverno anubrados, no? Que non, o sol non quenta a auga, entón, cando entra o inverno hai que acendelo para realmente quentar a auga, pero o resto do ano a auga quente é solar. Pois estamos a novembro e aínda non se acendeu o quentador, dende, non recordo xa, marzo ou algo así. É unha pregunta que se fará moita xente. Custa moito máis construir unha casa pasiva que unha casa convencional? Custa algo máis, eu calculo que ao redor dun 10%, pero é un investimento que acabas recuperando antes ou cedo, antes ou despois, porque é moito diñeiro que aforras en electricidade. Como se vive nunha casa pasiva? Ben, é a gusto, é unha casa confortable, que ten o seu cheiro propio e as súas características de humidade, temperatura, vívese ben, sí. Para que esta casa xa pasiva ten que ser estanca. Sí. E aquí tamén nos encontramos un problema co gato, que tamén ten dereito a pasar, non? E que hai que deixarle un paso. Sí. Como conseguistes, Moisés, que o gato poida pasar e pois a zona na que pase sexa estanca? A maneira foi usar esta gateira que ten un sistema de imás de forma que garantiza a estanqueidade. De feito, na web do fabricante vese que fan unha proba de blower door, que é un sistema de inxectar aire dentro dunha casa e extraelo para ver se hai perdas, non? Se hai fugas, e pasa a proba. O problema que tiñamos é que esta gateira abre simplemente con empuxala, e isto pois ia permitir que todos os gatos da veciñanza entrasen. Entón, combinando esta gateira de aquí con aquela de ali, que non é estanca nin é apta para casas pasivas, pero que sí restrinxe a entrada de gatos forasteiros por medio da lectura dos microchips que levan os gatos, pois xa temos un doble sistema de discriminación. Esta gateira de fora permite que só entren os nosos gatos, e unha vez que xa están aquí dentro deste vestíbulo, pois simplemente con empuxar están dentro da casa. Pois este é o corazón da Vesta, é a máquina que se encarga de trasladar a calor do aire viciado do interior ao aire fresco que ven de fora e que se vai distribuir por toda a casa. Mike, é posible convertir unha casa que está construída tradicionalmente nunha casa pasiva? En principio sí, como dice el médico, caso por caso hay que mirarlo, claro. Pero en principio sí. ¿Pero es muy caro? Diría es más caro que una obra nueva, sí, pero no creo que sea mucho. Entraría en lo razonable, como dice Moisés. Pois hai veces que cando algún familiar ou algún amigo está pensando en construir unha casa ou reformar unha ou simplemente vou de visita, estou pensando como se podería converter esta casa en casa pasiva. Supoño que xa unha deformación. O certo é que despois de vivir nunha dá a impresión de que este é o modo razoable de facelo, de facer as cousas. E o que tiñamos ata agora pois xa non o é. Quizá iso era nunha época na que non había medios de tecnoloxía e os coñecementos necesarios, pero hoxendía, sabendo o que sabemos, non entendo como a xente gasta diñeiro en producir calor en vez de gastalo en impedir que se vaya o que xa tes.